A Xunta e as demais administracións públicas reforzan a coordinación para loitar contra os incendios forestais. Galicia contará cuns efectivos de case 7.000 persoas. Esta mañá desenvolveuse en Santiago a reunión do Comité Integrado de Prevención de Incendios de Galicia. A ela acudiron os conselleiros Diego Calvo e María José Gómez, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, mandos das forzas e corpos de seguridade e representantes do Ministerio de Interior, de Defensa e para a Transición Ecolóxica. Este órgano estará operativo dende 1 de xullo ata o 30 de setembro en Galicia e coordinará as actuacións do Executivo Autonómico e do Goberno Central na prevención e loita contra os incendios forestais na comunidade. Todos os medios cos que dispoñemos e que fagan falta en calquer caso van a estar a disposición da Xunta de Galicia para loitar contra esta lacra que temos, que ni máis ni menos que a queima dos nosos montes. Neste sentido, un ano máis estamos xuntos nesta loita e, polo tanto, esa cooperación absoluta e clara do Goberno de España vai a estar presente, unha vez que realicemos esta reunión, a través de todos os medios que vamos a poñer ao seu alcance. Falamos cun dispositivo inicial, e insisto no inicial, porque, dende logo, vai ser ampliado se fose preciso, falamos de preto de 4.000 efectivos. 4.000 efectivos computando corpos e forzas de seguridade do Estado, brigadas de intervención e de extinción e os propios membros do Exército que colaborarán activamente como a Brilat, o Exército de Terra e a Armada, ademais de haber unha decena de aeronaves entre avións, helicópteros, avións lixeiros e de recoñecemento e 30 drons da UME. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, incidiu na necesidade da implicación e colaboración da sociedade. Vamos a poñer a 209 policías da Policía Autonómica para investigación de incendios forestais e 114 vehículos dos que dispoñen, que por parte da Axencia Galega de Emerxencias se achegan os 6 drons dos que dispoñemos e as 3 cisternas de 25.000 litros son as nodrizas que se utilizan en moitos incendios ao longo do verán, así como vamos a reforzar, lóxicamente, os postos de garda no 112. Contar tamén cos 430 bombeiros dos parques municipais, que están dotados con 75 vehículos. Forman parte os 400 bombeiros dos consorcios provinciais de bombeiros das 4 provincias, que teñen casi un 100 de vehículos, e os máis de 400 profesionais dos GES, que suman tamén un lote de vehículos. E a colaboración dos grupos de protección civil. Por a súa parte, a conselleira de Medio Rural, María José Gómez, destacou que se actualizou o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia cunha aposta pola formación para consolidar o dispositivo como un referente. Eses efectivos persoais, as 3.000 persoas propias do Servicio de Incendios, 380 motobombas como a todos os anos, eses 30 medios aéreos, os nosos xunto cos que aporta o Ministerio, e temos, como digo sempre, o mellor equipo de profesionais formados. Dende a Dirección Xeral de Defensa do Monte se leva moitos anos traballando en mellorar as condicións do personal do servicio, que é esencial. E afondou nos medios que porá a disposición o seu departamento na prevención e loita contra os incendios en Galicia. Quero poñer en valor tamén aquí eses convenios coa case totalidade dos concellos, son 288 concellos, neses convenios que poñen a disposición tanto persoal como medios. Quero tamén poñer en valor esa firma de convenio que facíamos fai pouco tempo coa FEGAMP para a limpeza das faixas de biomasa arredor dos núcleos, que é esencial concienciar a xente de que un monte limpo é unha seguridade. Nesta xuntanza avaliáronse tamén novidades no dispositivo, como o incremento do tempo de traballo do persoal dependente da Xunta e a creación do xefe de logística para xestionar o habituallamento, coordinar o aloxamento no caso de ser preciso e supervisar as comunicacións no incendio.